celebra este Día Escolar da Non Violencia e a Paz. A data escollida é unha homenaxe a Gandhi, líder pacifista que defendeu e promoveu a non violencia e a resistencia pacífica. Foi asasinado un 30 de xaneiro de 1948. Para homenaxear dito día, convocamos aquí ao alumnado e ao profesorado do IES Salvaterra para asistir a unha performance representada polos nosos compañeiros e compañeiras. Baixo o título Rompendo Cadeas, queremos transmitir moito máis que a idea da paz. Queremos aclamar en todos os contextos posibles a non violencia.